moi boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar aquí nesta praza con este sol da que vos estades a sombra. Grazas, María, por vir a Pontevedra. Grazas a vos por convidarme. Moitísimas estou encantada. Moitísimas grazas. Bueno, antes de nada, eu non son Gena Bamonde. Gena Bamonde, que era a nosa entrevistadora, tivo... Bueno, pois non puido vir a última hora, entón fago aquí unha captatio benevolente, non sexades moi duros coa entrevistadora, vos fixadevos en María Mera, que vai ser a que teña cousas interesantísimas que contar. E nada, pois iso, María, que moitísimas grazas por estar, moitísimas grazas por vir a Pontevedra, por facernos un oco na túa vida de Naia Tarefada. Aí está, que te presentas no Instagram como actriz, presentadora e mamá. Si, o orden non ten que ver, caso claro. O orden sería mamá primeiro, Si, sí, verdade, a mí sí, dábame sí, a sensación, sí, cando sí. Lin dixen, ui, non sei, eu creo que hai que ler o revés. Si, sí, si, sí, totalmente, si, sí, si, sí. De feito, puro cambiar, mira. Sí. É que cambia completamente. Supoño que irías engadindo, non? Sí, primeiro actriz, presentadora, e despois chegaron as nenas. Por orden de acontecemento, pero claro. Vamos, por prioridade, sempre mamá, porque ao final sí, son actriz todo. Sendo mamá e son presentadora sendo mamá, ou sei que vamos. Claro, é a vida. É así. E que é o máis difícil das tres cousas, das ser mamá, desde sí, logo. Verdade. Vamos, iso é unha aprendizaxe continua que nunca se para de aprender por ambas partes. E é unha tarefa que eu creo que... Ui, tens que demostrar que cada día o mundo tens que aprender moito para que ao final nun futuro non consigas que as túas fillas sexan, bueno, pois boas persoas, que ao final é o que quero conseguir, non? Sí, é o mellor obxectivo sí, do mundo, dende sí. logo. E é duro, porque ao final tens que traballar todos os días e iso non para, sí. Eres nai para sempre. Sí, entón, sí, sí. Pois sí, para mí vai ser o traballo máis duro, sen dúbida, vamos. Bueno, pero tamén máis bonito, eh? Sí, non? O máis gratificante, sí. Era o que sí. Te ia dicir. Sí, que aparte sí, de cale é máis gratificante dos tres, xa non xo pregunto, porque está no, claro. Sí. Sí. Como actriz, bueno... Coñecémoste todos como bueno, estás aí en liña co Sabor das Margaridas, que acabades de estrear a segunda tempada, estades uh-huh. estreando na TVG. Moitos aínda non a vimos porque estamos esperando a que o poñan en Netflix para que conste aí que moi ben, así me gusta, claro que queremos que sí. Contidos en galego en Netflix, que nos encanta poder escoitar a nosa lingua en Netflix. Que ben. Pero tes unha traxectoria moi longa de como actriz. Bueno, xa empecé agora mesmo hai 11 anos, que a primeira serie esa tan coñecida que foi Matalobos, que seguro que a día de hoxe aínda moita xente me para pola rúa para falarme dese personaxe, porque foi un personaxe, desde logo, que dou moito que falar. E bueno, tiven a sorte de empezar nunha serie que tivo, pois, que foi tan famosa, non? Que foi tamén cunha temática tan potente, que gustou moitísimo... e que durou pois, os seus 80 capítulos e ao final pois a raíz diso xurdiu toda a miña carreira de actriz, pero se non fose por esa primeira oportunidade, que sempre falo moito das primeiras oportunidades que hai que dalas e que hai que confiar na xente que non ten experiencia para que nos mostre, non, un pouco o que hai detrás, porque sin esas primeiras oportunidades perdémonos xente e profesionais fabulosos. Entón, pois gracias a eso foi xurdindo logo outros proxectos de como actriz e desde aquela pois aquí estou seguindo traballando do que me gusta, non? Para chegar a Matalobos, aparte pois das túas dotes interpretativas, obviamente, e da túa presenza, da túa imaxe, que supoño que encadraba co personaxe que uh-huh. querían, a túa lingua galega tivo algo que ver? Ti pensas que che abriu portas ou que che pecha portas? En Galicia, por suposto que abre portas, porque eu creo que tanto a nivel como actriz como no tema da comunicación, eu estudei tamén xornalismo e sabes que presentei algúns... Eu aquí facendo unha entrevista, no, no, meu Deus. E presentei... non creas que ao final o que máis importa é meterse no allo e practicar, que ao final o que estudias ás veces non é así, sí. Non? Pero o galego, ao final... abriume portas no sentido de que cando estás ás portas dun casting, pois sí que foi ás veces que me deu puntos a favor de xente pois que confío en dicir, pois vamos a apostar por ela porque se ve que fala galego de verdad de diante detrás da pantalla e iso axuda porque moitos das profesionais que temos tamén en Galicia
e persoas que non se dedican ao mundo da comunicación din que falan o galego, pero cando ti falas o galego de verdad, notase, non? Entón, iso sí que me deu puntos para que me deran certos traballos ou polo menos que se decantaran por escollerme a min. Logo, xa fora daqui, de Galicia, xa é máis complicado, porque cando tes acento galego parece que non se mira tan ben como se tes acento andaluz, e iso pasoume, non? Vas ao mellor a algún casting a Madrid ou a calquera lado e sempre che, como que o acento galego é algo a corrixir, non? Cando non debería ser así, no. É dicir, é verdade que hai certos personaxes que é obligado ou o personaxe pois ten que falar dunha certa maneira, pois ti como actriz tes que estudar para que eso sexa así. Pero noutros casos, que son moitos, non pasa nada por se tes acento galego, porque se ven un de Andalucía e ten acento andaluz, non pasa nada tampouco. Nada, entón, nada. Pois aí sí que me puxo trabas nese caso. Sí, e sí, ao final conseguiches pouco... ou... Ui, houve moitos que sí e outros que non. Sí. Sabes que aquí para que che den un sitio es que pasar 10 noms. Iso é así. Sí. Bueno, iso tamén é moi interesante, sí. Esa aprendizaxe e esa, bueno, esa constancia, non? Que, sí, que é necesaria. Desde logo... É un camiño para abrir tamén, bueno, ti como moitas outras actrices e moitos outros actores que teñen un maravilloso acento, sí, froito da súa lingua, da lingua galega, da nosa lingua, iso é un campo no que aínda temos que traballar moito, non? Sí, eu creo que agora neste último ano así que sí que se xa está empezando un pouco a romper eses personaxes, sí, que teñen o acento, pois temos o exemplo de Fariño ou así, ainda que bueno, xa son personaxes máis galegos, pero sí que xa se está un pouco rompendo isto de que non pasa nada por ter o acento galego, non? E que o acento galego é tan bonito como calquera outro acento. Entón, pois, claro, quero pensar que xa estamos rompendo un poquinho esa... polo menos nese, non en todos, pero co galego ainda temos moito que traballar. Ainda temos, sí, ainda temos. Cando lin a entrevista maravillosa que che fixo María Yáñez en 20, sí, recomendo volá moito, sí, chamoume a atención que comentabas que nos primeiros tempos, cando empezaches a facer Matalobos, a xente pola noite, saindo pola rúa, que te identificaba con Vanessa Viaño. Sí, sí. E que te trataban mal. No, comer mal. A ver, mal. Non me mataban a pau ni nada disto. No, bueno, pero identificabante como a mala, sí, malísima, non? Unha muller, sí, a ver, é normal, porque a xente vete aí con un personaxe que ao mellor... Hai certos personaxes que teñen que ver moito con como son eu. Por exemplo, cando facía a serie do Faro, que era unha serie diaria, co personaxe de Patri, pois era un personaxe que se parecía moito a min. Entón, pois sí, hai outros personaxes que non se parecen en nada, como claro, dos Sabor das Margaridas. Claro, claro. Ou como de Vanessa Viaño en Matalobos. Entón a xente tende a... non todos, pero tenden a confundir. Entón pensan que eres realmente como personaxe. Cando te ven pola rúa, pois trátante como personaxe. Igual que ando... teño compañeiros de facer papéis de malos malísimos e pola calle, persoas que os insultan, que digan non fagas eso, porque como é posible que... Entón métense na historia. Que por un lado ten algo positivo, porque quere dicir que o viven, non so que queremos é que o público con nós se emocione, que vivan as historias de verdade, e iso é bonito de ver. Sí. Pero logo tamén, bueno, ten a outra parte de que como che toque será mala, pois igual... escoitas algúns comentarios ou algúnas propostas indecentes en algún momento. Pero bueno, aparte, hai que sacar tamén o lado bo. Sí. E ti crees que se lle pode dar a volta? Que se pode aproveitar esa repercusión, esa forza que ten a imaxe, que teñen os vosos personaxes para a lingua? Eu sempre, eu centrada sempre aquí no tema da lingua. Sí, claro, porque claro. Porque pensaba, cando Lin, que contabas iso de Vanessa e agora que o estabas contando, eu pensaba, se notas ou notades, ou ti personalmente, se notas que usar a lingua que te identifiquen, agora que deixas de ser cada vez máis anónima, non? Uh-huh. Que te ven pola rúa e que din, María Viaño, actriz, que te identifiquen coa lingua, fai que a xente se dirixa máis a ti en galego ou non? Ti crees que consegues ser referente en canto a lingua tamén, tocante a lingua? Bueno, iso é algo que eu, a verdade, non sei, pero que sí que vou comprobando coa xente que me sigue, que é verdade que recibo moitas mensaxes e moito apoio
e xente que valora que nas miñas redes publique sempre en galego. Ao mesmo tempo, extrañame que a xente me valore iso, que, porque digo, se é o máis normal que eu fale en galego, porque eu falo en galego na miña vida persoal, na miña vida profesional, falo galego sempre, entón, por que non o vou facer nas redes? Pero é verdade que hai moita xente que me di, jo, e que se asombra, falan galego, escriben galego, fai os vídeos en galego. A par, teño sentimentos encontrados con isto, porque está ben que me digan que está ben, pero ao mesmo tempo, por que se extrañan de que fagan galego? Iso preocúpame tamén, non? Entón, pero sí, desde logo a xente, cando penso que pensan en María Mera, sí que lle ven a cabeza o galego, porque noutra cousa non falo, entón, pois... Claro. Pero iso está genial, necesitamos moitas Marías Mera. Está ben que... Sí, sí que está ben. De todas formas, eu creo que esa extrañeza que sentes, non? Que, bueno, que todos vivimos moitas veces a usar o galego, é un proceso normal da normalización da lingua, que a sociedade, cada vez a lingua vai estando presente en máis ámbitos, imos conquistando ou avanzando ou reconquistando terreos que, bueno, nos que non estaba tan presente a lingua hai uns anos. Non crees que pode ser por iso? E que quen se extraña agora, dentro dun tempo, pois xa non o fará. Sí, desde logo, sobre todo co tema das redes, que agora son, pois as redes é algo tan potente, non? Que está ao alcance de todos, sobre todo nas novas xeracións. Entón, eu creo que é importante que o galego estea aí nas redes para quen ven detrás, non? Iso sí que me gustaría que houbera máis xente que falara máis galego nas redes e que non lle importara tanto pasar máis aló das fronteiras, senón que primeiro que valoremos o que temos aquí. E creo que sí que no tema das redes debemos... é unha ferramenta importante para que o galego siga vivo, non? E non se esqueza, porque a mí o que máis mágoa me dá quizás é velo nos nenos e nas nenas que... Sobre todo, onde eu me movo, noto que hai poucos que falan galego. E iso sí que tamén é un tema que me preocupa. E coas túas nenas, como levades o tema das linguas? Coas miñas nenas teño clarísimo. Eu falo de galego sempre, desde que naceron. Ademais, bueno, quero que a miña lingua materna é esa, e a súa pois, é esa tamén. Pelo clarísimo. Eu paso 24 horas con elas. Falolle sempre en galego, leolle en galego, aínda que merque contos en castelán, eu leo en castelán, leollos en galego, porque para min é un valor que elas saiban falar o galego, logo poden escoller, por suposto, falar castelán, falar no que elas queiran, eu non vou mandar niso, pero sí que vou mandar en que saiban falar o galego, entón, como esa é a miña escolla, eu quero que elas falen o galego, pero non só o que falen, sino que o teñan, que se sintan orgullosas de saber falalo, e que non se avergoncen de falar o galego, e que o teñan como un valor, como un instrumento e como un tesouro na súa vida. Que vexen que falo galego, sei falar o galego e o galego é parte da miña cultura e do meu patrimonio, é algo que queiran, non? Eu quero que sexa así. Non sei se coñeces o programa Apego. É un programa para favorecer a transmisión interxeracional da lingua, para conseguir que os nenos falen galegos que non o falen, empecen a falar dentro da familia os que teñen algunha posibilidade para asentar o uso do galego nas familias que teñen esa sorte de poder legarles. E non sempre dicimos iso, que é un tesouro, que é patrimonio familiar. Claro, que hai que cuidalo, que claro que deixas. Sí, a verdade é que o programa sí que o coñezo, que onde eu vivo temos a sorte de telo, e fan actividades fermosísimas para os pequenos, de teatro, de contacontos, bueno, un montón de cousas que sí que le vei as miñas peques de cando en vez aí, e pareceme algo pois moi positivo este programa para o que dís, non? Para achegar o galego a eses nenos que non o falan, ou a esas familias, e bueno, para que siga, e que aí é onde ten que estar o galego, porque logo esas persoas crecen e medran e teñen que levar o galego, non? Tamén. Eu creo que aí temos aínda un traballo que facer, pero niso estamos. Sí. A túa nena pequena, moi pequeniña aínda, non fala? Sí, ten unha... Vai falando as primeiras palabras, que de feito di neno, di... Sí, sí, dirías en galego, por suposto. Claro. Ano e medio vai facer para o mes, así que está coas primeiras palabras. Que difícil, non deixala para vir aquí, María. Sí, sí, eu separarme delas poucas veces. De feito, son das que as leva sempre a todos os lados, é verdade que sí, son así. Pero bueno, síntome mellor así.
E a maior empezou xa na escola, non? A socialización fora sí. de casa. Sí, sí. Mantén, conseguides que manteña o galego ou ves que empeza? Pois é un tema complicado porque a maior ten 4 anos e medio, como se digo, falolle galego, ela comigo fala galego, na casa fala galego, por parte da miña familia que falan todos galegos, meus pais, meus tíos, entón ten aí un bo arraigo do galego, pero é verdade que, por exemplo, cando os seus compañeiros do cole, igual me confundo, pero case todos, menos un, falan castelán. Entón é complicado porque ela cando lle falan en castelán e cando está cos nenos, responde en castelán. É algo que me chama moitísimo a atención. Mesmo teño unha veciña que a nai lle fala galego a rapaza, o pai é portugués e fala en portugués, pois a nena fala castelán. Entón, digo, por qué? Por qué isto? Pero, bueno, o importante para min é que os saiban falar. Sí. E que teñan aí. Referentes. E agora tamén están pois nunhas cidades que copian os sí. seus amigos, os queren ser igual de igual a igual. E bueno, aí estamos nesta sí, nada, pero seguro que o consegues porque é moi sí, importante sí. No, o galego fala perfecto, eso está asegurado. Ya. Comentábame un pouco unha amiga que é profe de galego nun instituto aquí en Pontevedra. Que ela non vira os sabor das margaridas ata o confinamento e que o viu porque as súas alumnas que son de Pontevedra e son castelán falantes recomendáronlle os sabor das margaridas. Así que xa ves, pois iso está, ves, por exemplo, con productos hai referentes, hai claro que ter que referentes sí. Como o Xabarín, ti és da xeración do Xabarín. Sí, sí, vamos, eu era das que estaba pegada a tele esperando que saíra aí a miña foto o día do meu aniversario, sí. Claro, para ti era o teu referente lingüístico, porque sí. ti tamén falabas galego, pero polo servizo de normalización pasan moitas familias polo apego que botan de menos a época do Xabarín, porque eles, bueno, máis de un dixo, aprenden a falar galego claro, co Xabarín. Claro, que se fan as cousas en galego, a xente ao final... pois falará galego, claro que sí. Sí. Chamoume moito a atención cando, bueno, aquí seguindo cos referentes, na entrevista de María contabaslle a anécdota de cando dabas clase de patinaxe ay, sí. nun colexio de Santiago. Sí, sí, se foi a verdade que me quedei de pedra. Seguimos cos referentes, sí, sí. Contalles, que seguro que non o coñecen. No, pois, foi algo, porque, bueno, eu gustaba moito a patinaxe e, bueno, houve un momento que daballe clases aos pequenos, pero a profe que adoitaba darlle a un grupo non puido ir, tiven que sustituíla un tempo, e cando cheguei ao pabillón, puxenme a empezar a dar a clase, a falar, había dúas rapazas que eran alrededor de 6-7 anos, o primeiro que me dixeron foi «Wow, habla gallego, como mi abuelo». Eu quedeime, eu dixenlle «Pero ti entendes o galego, vives aquí, non?». «Sí, sí, pois, veña, vamos». Tres voltas alrededor da pista, vamos. Imos aló. Imos aló. Bueno. Pero chamoume a atención a súa cara de «Wow, como esta rapaza, como esta profe pode falar galego?». E quedeime... Esta profe de patinaxe. Claro, que falando galego, pero como mi abuelo, es como... Non sei se lles deches clase tempo abondo para ver a repercusión, non. A influencia, non, que mágoa, porque non, seguro pero... que sí que... Sí, seguro pero... que tiñas. Eu creo que todas esas cousas son sementiñas que van sí, sí, quedando sí. aí eles, e despois agroman. Sí, fíxense en todo e logo... Sí. Así que sí, van recollendo, claro sí que hai sí. futuro. Non teño nin idea de como imos de tempo. Ben, imos maravilloso. Que nos avisen por aí. Se están moi aburridos. Imos maravilloso. Ai, espera, que perdín o fío un pouco aquí. Ti tamén eres mamá, non? Eu son mamá, sí. Son mamá dun fervello de 2 anos e medio. E estou atrasando todo o posible que chegue o mundo do ensino. Porque non quero que perda a lingua tamén. Non a vai perder, porque se nos xa enseñamos... tamén tiña moito medo diso, co tema da escolla tamén do colexio, porque, de feito, pois unha das profes da miña peque fala en castelán, pero outra fala en galego, xa que o galego teno sempre presente. Pero logo, ao final, non podes mandar no que eles... Non. Non lle vas estar dicindo, tes que falar? Non, non vai ser. Non. O que pasa que, bueno, o importante e a nosa labor creo que é que os saiban falar, que os respeten, que estean sí. orgullosas do galego e, vamos, estou convencida de que acabará falando galego.
Sí, en tamén. Todos os ámbitos, a todas as horas, me refiro a iso, non? Sí, seguro que sí. Como nai, como xornalista, aínda que sexa de formación, sí, como presentadora e como cidadá deste país que se chama Galiza, ti que cal crees que é o problema da nosa lingua? Que está máis relacionado co xénero, coa idade, co lugar onde vives, coa falta de referentes? Pois eu creo que un pouco de todo, sí, un pouquiño de todo. Temos que atacar a todo, non? Eu creo que sí, que en xeral... Sí, e sobre todo é onde xa che digo, onde máis mágoa me dá é nos pequenos e onde creo que aí onde se ten que explotar máis, non? Onde máis se ten que implicar o galego e que, a ver, eu son dunha aldea e por exemplo eu criei-me en galego desde pequena e que claro, eu criei-me en galego por todos os lados. Eu iba ao cole, todos os meus amigos falaban galego, os profesores falaranme galego, meus pais falaban galego, meus avós galego, todo galego. Entón, e agora non é tanto así, non? Entón, creo que por aí, pola educación e polo... de cando son pequenos, que empecen a valorar o noso. Sí. Que ao final é o que temos que facer, que aprendan o noso. Porque moita xente tamén está moi obsesionada con que se aprendan un montón de idiomas, que o inglés, que nos diga, digo, e quizáis será mellor empezar a aprender a nosa lingua primeiro, sí, e logo xa imos co resto. Abrimos, ¿no?, o mundo, sí, sí, sí. Pero bueno... E ti crees que... Foiseme, espera. Non te preocupes. Non, tamén, no, tampouco no. Querades que é tan fácil estar aquí. Sí, estamos aquí, vamos. Que se nos van as ideas e todo. Sí. Ahora vai vir a sombra, non? Vale. Sí. Sí, creo que me vai chegar a mí primeiro, María. Non pasa nada, cambiamos, non pasa nada. De sitio, A mí me gusta mover. Sobre a lingua... foiseme outra vez, que desastre. Pero mira, parita esa libreta, que iso non sabes que os presentadores, ay, sí, teñen todo. Sí, todo aí, todo apuntado, non é o que parece. Isto é problemas de última hora. Con o fío de todo que me contabas, que sempre viviches en galego e o galego é a lingua, sí, natural para ti. Cando fuches consciente de que non era así en todos os lugares e para todas as persoas aquí en Galicia? Sabes, bueno, lembras, tes lembranza, ou cando empezaste, que é o primeiro recordo, cal é o primeiro recordo que tes de que cuestionase a túa lingua? Aquí en Galicia non te... Ti vivíchelo completamente natural. Sí, eu sempre fun, vamos, sempre falei galego en, xa che digo, en todos os momentos, todos os ámbitos, e nunca tiven así ningún contratempo aquí na miña terra. Así que eu notei, ahora, do meu traballo, cando... queres sair do que facer pois unha serie para Galicia ou un programa para Galicia, cando queres sair de aquí, sí que notei máis trabas, porque polo que dicía, pois polo acento, traballar moito castelán neutro, que si tes acento galego, e aí foi onde me empezou a tocar un pouco as narices falando así, porque vía que outros compañeiros que tiñan outro tipo de acentos que podían acceder igual a ese tipo de castings ou a facer, sí, certos papéis, e o galego como non. Sí, parece mentira, verdade? Non sei, aí foi onde notei, pero aquí en Galicia nunca... Que eu sempre, bueno, presumo do meu idioma. Do teu idioma, sí. Que, é o que son, non? E sí, parte de min é o galego. Entón supoño que te magoara moito cando os teus seguidores ás veces te recomendan que cambies de lingua, non? Sí, aquí. Non lles fago caso, pero non por mal. É que realmente a min, eu sempre digo, a min, se teño a oportunidade que o galla sea así, que siga sendo así, gústame traballar en Galicia en galego. Se non me queda outra, pois terei que marchar e buscar traballo noutro lado. Pero se podo, gústame traballar aquí, na miña terra, en galego, cerca da miña familia, e son moi feliz aquí. Non teño ambición de ir a ningún outro lado. Bueno, a mí non me parece pouca ambición. Non, por traballar eso, aquí, coa túa familia, na túa terra, para túa lingua, algo que che gusta. Un soño, para, claro, mí é un soño. Outra xente, verdad, que me di que fale o castelán pois para chegar a máis xente, para chegar a máis público, porque así terei máis seguidores, porque así non sei que... Digo, pero que eu non quero iso. Claro. Eu quero chegar á xente daqui, á miña xente. A xente que me ve, que ve as series na galega, que valora o meu traballo. Eu son feliz con iso. Entón, bueno, a miña prioridade é esa. É estar aquí, en Galicia e co galego. Entón, pois...
pois estou segura que a xente que fala castelán entende perfectamente todas as miñas publicacións, porque non fai falta tampouco entender todo a perfección, e o do castelán o galego enténdese perfectamente, incluso a veces con vela a imaxe xa entendes, non tes porque nin lelo o texto. Sí. Ao mesmo tempo, se non o fago eu, sí, por que vou a cambiar, non? Sí. Nas redes tamén é imaxe de varias marcas de moda, non? É escritora. Bueno, sí, intento, é verdade que nós por a raíz do noso traballo que podemos chegar a un pouquiño máis de xente, pois sí que se poñen de vez en cando algunhas marcas en contacto conmigo, pois para amosar o seu produto, non? Eu fago unha escolla, porque non me gusta, eu quero reflexar nas miñas redes as cousas que van co meu estilo de vida. Uh-huh. Entón, pois, por exemplo, últimamente houve unha marca de bolsos que a fan en Boqueixón, moi cerca é cerquiña de Boqueixón, da terra onde eu nacín, unha rapaza que se puxo a crear uns bolsos ela mesma, que fai ela todo, con roupa que conseguiu dun taller de roupa de hai 70 anos, con todo materiais naturais, o sea, cousas que teñen que ver co meu estilo de vida, por suposto que lles dou sempre cabida, encántame enseñarlo a xente que me sigue, porque creo que é produto da nosa terra, feito en Galicia, feito a man, entón esas tipo de cousas intento que tamén vaya por aí, porque é unha maneira de un sello máis galego, non, para mostrar aos seguidores, é que moitas veces a xente pensa que non temos cousas aquí suficientes e que temos que mercar. Non, temos. Non, entón, pois para min, sempre que poidamos usar cousas que vayan conmigo, para min é un regalo e, bueno, mutuamente axudámonos. E ti crees que para a lingua fai falta tamén ese tratamento de marca, de imaxe comercial, o mellor? Sí. Non sei si... Caiu o micro aí, pero... Sí, eu creo que sí, que fai falta, porque moitas veces a certas marcas, xa se non fala o castelán, xa nin contan contigo directamente. Si digo que se non falan... A veces se non falas castelán, moitas marcas xa nin contactan contigo, porque é como que non vas a chegar ao público que les teñen estimado. Pero sí faría falta, claro. Sí, verdade. Anotamos aí para... Todo. para o futuro. Por onde che gustaría, a parte de ser mamá, que uh-huh. iso, bueno, non hai mellor obxectivo na vida, que che gustaría, que reto che gustaría, despois dos Sabor das Margaridas ou queres seguir moito tempo con Rosa Vargas? Home, se houbera unha terceira das Margaridas sería moi feliz, porque para min o personaxe das Margaridas foi un regalo e foi tamén un personaxe que marcou un antes e un despois na miña carreira, porque tiña ganas de facer algo diferente ao que tiña feito, aínda que, bueno, sempre tiven sorte de poder facer personaxes bastante diferentes, pero este era como dar un paso adiante, de demostrar que se poden facer series cunha soa protagonista muller, que non dependa dunha relación amorosa con outro home, e isto con un home, non? Que isto tamén se ve unhas Margaridas, porque o meu personaxe non tiña ningún vínculo amoroso con ningún outro, e que pode ter éxito igual, non? E despois a temática que trata. E bueno, creo que coas Margaridas se demostrou que se podía dar un paso adiante neste tema, non? E bueno, gustaríame chegar a... Eu quero seguir onde estou, como che dixen antes. Se podo traballar desde Galicia para o mundo como fixen coas Margaridas, sería moi feliz. Bueno, é posible neste mundo sí. tan globalizado. A globalización trae cousas sí. que temos que aproveitar, como sí. poder... que vexan en Taiwán o Sabor das Margaridas. Por exemplo, entón, para mí iso foi un soño cumprido, desde sí, logo. Sí. E creo que non só para mí, sino para todo o audiovisual galego, sí. creo que é un paso moi, moi bo que dimos. Bueno, xalá xa terceira, esperemos. E ti és moi fan, ou eras moi fan da novela negra? Porque cando vin Non. No. De feito, eu sempre digo, isto vai quedar fatal, pero digo, eu non sei se vería a miña serie esta das Margaridas, se non fora, porque estou eu aí. Pola temática, porque sou moi sensible, ademais tocoume nun momento de ser mamá de dúas nenas. Claro. Tratamos o tema da prostitución sí. infantil. Rodando, houve momentos que eu choraba lendo os guións. Sí, non? Houve momentos durísimos. Pero
pero bueno, no, son moi sensible, son, emocionalmente son moi, entón cando hai cousas así, e depende, tamén depende moito do momento na vida no que esteas, non? Eu, por exemplo, agora, co tema da maternidade, con dúas nenas pequenas, xa como que todo me toca de outro xeito e a miña parte emocional cambiou desde que son nai. Mm. Entón, elixo máis o que quero ver, non quero ver cousas feas, non quero ver cousas malas, pero tamén entendo que o que fixemos coas margaridas é mostrar este... Esa visibilización, esta visibilización, ¿no? Tamén é importante. Moi importante. E para min como nai tamén, que teño moito que enseñarle ás miñas nenas, o sea que, vamos... Sí. Do personaxe de Rosa Vargas, entón, se non lías moito a novela negra, non sei se eres consciente do innovador que é, porque é como un inspector ou un detective de Dashiell Hammett feito muller. Sí. Que é maravilloso iso. É unha volta, é un avance máis. É o que falaba, que agora... Estás pois... sendo precursora en moitas cousas, María. Sí, no, pero que aí pois, os guionistas e un pouco todos, non? Que queremos darlle un pouco a volta aos tipos de guións que se, está escribir, sí. Que se escriben, que non sean... normalmente sempre se escribe máis para homens que para mulleres, hai máis personaxes masculinos que femininos, parece que solo os masculinos se teñen 40, 50 anos poden facer de todo, pero unha muller con esa idade xa non. Entón, bueno, hai que empezar a escribir de outro xeito e demostrar que unha serie cunha única protagonista feminina que non teña 50 homes ao redor é posible, é posible e pode triunfar posible. Entón, que pasa? Hai que escribir para iso. Sí. E a serie estaba concibida en principio para ser un lanzamento internacional ou estaba pensada para Galicia? Non, ou as dúas cousas a vez? Xa si era as dúas cousas a vez, desde un principio estaba pensada para Galicia e para Netflix, non pensábamos que iba a ter o éxito que tivo, pero foi un reto tamén difícil, porque tamén, en certo modo, ao principio sabíamos que Galicia ten un público e a nivel de facer unha serie a nivel internacional... A nivel guión, son cousas moi dispares. E foi gratificante ver que tamén para ser un produto tan diferente ao que estamos acostumados a ver aquí na Televisión de Galicia, ver que a xente lle gustou o sabor das margaridas aquí en Galicia. Sí. A pesar de que era algo moi distinto, todos pensábamos que non iba a enganchar, que a xente ao mellor non iba... valorar ou que iba a preferir outro tipo de ficción como a que estaba acostumada e ao final deronos eles o público unha vez máis a lección a nós, é dicir, claro que queremos ver cousas así, pero hai que facer cousas así. Claro. Non nos teñades sempre arraigados ao de sempre. Claro. No, vamos a dar pasos adiante, porque temos que infravalorar o público que temos aquí en Galicia. Claro. Xeamos as margaridas e aquí houve incluso xente que nunca vira a galega, veu a galega para ver as margaridas. Entón, bueno, tamén foi moi gratificante ver iso. Bueno, eu penso que estas alumnas da miña compañeira non son... non ven habitualmente a galega. Ti crees que este tipo de produtos... Claro. É por onde debe tirar, verdade? Claro, sí, porque hoxendía todo o mundo pode ver todo o que quere, porque co internet, sí. Con estes tipos de plataformas, temos a ficción e todo ao alcance da man ahora que queiramos, cando queiramos, sí. Por lo tanto, é moi difícil competir con todo iso, pero si nos facemos produtos axeitados para o que a xente demanda, eu creo que está comprobado, non? Coas margaridas, ademais, sendo unha temática tan dura, é que non estaba pensada para o público mellor da galega, como o mellor pode ser pois de alrededor de 40, 50 anos que están acostumadas pois a ver outro tipo de ficción, pois non, enganchou tanto a esa xente como a xente nova, moitísima, porque aí hai un rango de idade da xente moza que non ve a galega. Non a ve porque estas nenas. Pois non hai cousas que lle chamen a atención, penso eu, non? Sí. Como percibes a resposta da a reacción do teu público cando ven, supoño que tes fans que te van seguindo desde Matalobos, sí, claro. Sí. Cando cambias con cada novo rexistro, tes bo retorno, sí, supoño, sí, non? Sí, moi bo. Supoño que te axudan moito a... Sí, a verdade é que eu sempre lles digo, moitas veces cando respondo calquera comentario, a xente agradeceme moitísimo, digo que ao final nós, sen o público, non somos nada. Entón,
que menos, non, que darlle as gracias e que estean aí. É moi gratificante ver que cada proxecto que faz teñas un bo feedback, que o reciban ben, que te apoyen, que estean esperando, por exemplo, agora que se emita en Netflix. Para min é un regalo. Eu teño moito que agradecer a todas as persoas que me siguen. Mira, aí teño un seguidor que é Andrés, por exemplo, que alá onde vou sempre me sigue. Bueno, a min e a moitos actores galegos, pero é un claro exemplo de que, bueno, a verdade é que é unha gozada poder traballar para a xente que valora así o meu traballo, non? Neste caso. Que responsabilidade, non? Preparar personaxes novos, sabendo que tes, bueno, pois tantos seguidores. Sí, sempre tes medo a gustará, non gustará, sempre vai haber alguén que non lle guste, porque non podemos gustar a todo o mundo, iso é así. E como faz para preparar un personaxe tan difícil e tan intenso e tan negro como Rosa Vargas, como a protagonista do Sabor das Margaridas? Pois foi a primeira vez que un personaxe... Tan solitario, non? Sí, me sorprendeu a min, porque ao final, ti fíxate que aprendese moito, porque foi... Cando lín en papel e sin isto, sin dúbida, é o máis difícil o que me vou afrontar como actriz, porque nunca tive un reto tan complicado. Sobre todo, pois, partindo da personaxe que ten esquizofrenia, xa cando tens que metelo a enfermidade polo medio, iso é moi complexo. Sí. É verdade, pois, que sí que tive vendo documentais, vendo, pois, algún, informándome sobre a enfermidade ou así, pero logo, traballo moito sobre o que, según vou lendo, que me vai xerando, non, as emocións que vou tendo dentro. A raíz de aí, pois xa co director e co elenco que teño ao redor, é onde vai xurdindo o personaxe. Pero foi a primeira vez que me pensei que non me iba a sentir tan identificado co personaxe, e sorprendíme moitísimo porque me sentín moi cómoda facendo de Rosa Vargas. Tiña moitas ganas de vivirlo. O sea, que debe haber unha parte dentro de min que lle guste estar solitaria ou algo, ou todo isto que representou Rosa Vargas, porque de verdade que... Bueno, simplemente que é unha actriz moi versátil. No, gustoume moitísimo, moitísimo, moitísimo. Foi algo sorprendente, a verdade. Sí. Claro. Ademais, o que comentabas neste momento da túa vida, que tan diferente, no, sí, persoal, claro. Desde logo, vamos, desde que son nai xa non son a mesma, iso é así tamén. A nivel emocional, sirviume moito como actriz, o de ser mamá, porque, sí, porque din que cando nace un novo bebé tamén nace unha nova mamá, non? E iso é unha nova persoa, porque é verdade, porque a nivel emocional cambian as miñas prioridades por completo. E nós, os actores, traballamos con emocións. Polo tanto, para mí foi un chute de enerxía moi positivo para regalarlle o meu traballo. E bueno, creo que se notou. Que difícil compaxinar, non? Bueno, sempre, como todas as mamás, moi difícil compaxinar. A conciliación non sei moi ben. Pois é moi complicado. Eu intento levála sempre conmigo a todas as rodaxes. Bueno, vos sabedes que o mellor... tardamos como 2 meses ou son 3 meses moi intensos rodando, e logo pasas como medio ano ou un ano sen traballar. Pero bueno, ese tempo que vou a traballar intento leválas conmigo, fago aí encaixe de bolillos para compaxinar todo, que veña unha persoa que me axude mentre eu estou rodando, me quede con elas. Ademais, eu son moi fan da lactancia materna, entón non me separo delas nunca. E bueno, vou con toda a tropa. Cando vou rodar, xa saben que vou eu, máis o meu pack detrás, que non interrumpe para nada na rodaxe nin en nada. O sea, que hai que romper un pouco ese mito de que si traballas non pode ser mamá, porque sí que se pode, o que pasa que tamén hai moito por facer. Sí. E bueno, eu estou moito máis tranquila cando as levo, traballo moito máis segura, moito máis tranquila, e o meu tempo libre, pois, oye, en vez de sair a... pois non sei, a dar unha volta ou tomar algo, pois dou teta e... E contas contos. E conto contos e tiro-me polo suelo ali. Traduces aí en directo. Sí, sí, bueno, tenme pasado de todo, pero o meu tempo libre, pois dedico-yo a elas. E nos rodaxes, a verdade é que hai moitísimos paróns, tens que estar moito tempo, pero tamén dentro do tempo que tens que estar en plató hai moitos espazos libres. Entón, pois, dedico-yo a elas. Maravilloso. Sí. Agora que falábamos da traducción, bueno, falaba eu da traducción dos contos, acordoume unha pregunta que me facían chegar, que decía, vou falar con María Mella, e dicía, pues pregúntalle como está o tema da dobraxe galego, que é un sector que, bueno, está en crise, non sei se conseguiu remontar, se non...
A verdade é que aí sí que me pillas un pouco... Eu creo que é un tema tamén que está en picado. Sí. Bueno. Pero, bueno, eu nunca quero, non quero pensar que non se poida remontar, nin... pero, bueno, habrá que facer cousas para iso, non? Ese é o problema. Ti non crees que se, vendo a repercusión que tivo o sabor das margaridas e o visionado que tivo en galego fora de Galicia, que aí hai un nicho de mercado, claro, bueno, pues, na traducción, claro, na dobraxe para as plataformas. Claro que sí, que eu creo que con este tipo de cousas sí que se pode que redireccionar, non? Outras linguas, outros gobernos que xestionan outras linguas do Estado sí que negocian esa dobraxe, e aquí, bueno, non sei se ti sabes máis que a min, pero... Pois, a verdade é que non. Creo, pero... que está un pouco... Sí, pero máis abandonado, ¿no? Sí, desde logo. E unha mágoa, iso seguro. ¿No? Porque profesionais, hai uns profesionais excelentes. Boísimos. Ti fixeches algunha vez dobraxe? Eu dobreime algunha vez, fixen cursos de dobraxe, en algunha peli en concreto, tiven a oportunidade de poder dobrarme a min mesma. A ti mesma? Sí. Iso debe ser máis difícil aínda que pois dobrar. Pois non, tí, a min gustame moitísimo. Sí. Sí, sí, gustame a dobraxe tamén, pasa que, bueno, é outra, sí, outra profesión totalmente diferente, pero sí, sí que me gusta. Sí. Nas margaridas non tuve a oportunidade de poder dobrarme por falta de no. tempo, e foi un chasco grandísimo. Apetecíache. Sí, sí, moitísimo. Apetecíache darlle vida a Rosa. Claro que sí, coa miña voz, claro. Claro, sí, a verdade é que sí, que sí. Mágoa, claro. Mira, non sabía, claro, vina en galego, non... É que eu nin vi en castelán, vou dicir. Claro. Non me queres contar. É que resulta moi raro, ademais, sí. Xa non, sí, non presta. Bueno, non presta, non. Bueno, moita xente ve uno para rirse e todo, pero non. Ben... Bueno, pois non sei se me queda algo máis no tinteiro, eh? Tes aí tantas notas. Teño unha chea de notas, pero xa che dixen que isto era así de última hora e un pero un caos. Mira, nin tan mal, verdade? Que non o fixo nada mal, a que non? Bueno, non, non. Grazas, nada María, mal. Que riquiña é. Foi encantadora, todo fenomenal. Preguntou todo o que tiña que preguntar e máis ainda. Teño aquí unha pregunta. A ver, que quedou por aí? Que lle dirías a xente que non fala galego porque di que pode, pero que lle dá medo porque non quere facer o ridículo e que se sente moi rara? Ai. Si sí que te enfrontas a personaxes diferentes. Sí. Hai algún truco de actor para entrar na pel que significa cambiar de lingua? É verdade que cambiar de lingua é cambiar pues, de hábito. Dicirlle que... Decirlle unha vez máis o valor está difícil, que, eh? Si, no, o valor que ten o noso idioma e que se si todos fan como ela ou como el, como esa persoa, non existiría o galego. E que traxedia, non? Sí. É dicir, ten unha responsabilidade, creo que grande, todos a temos, non? Sí. Si todos facemos así, pois non existiría o galego. Sí. E iso é terrible. Sí. Entón, pois, aínda que non este acostumado a falar galego, pois eu creo que hai que intentalo. E que temos moito por enseñar aos que veñen detrás, que ao final iso tamén é un traballo noso. Sí. Non só hai que pensar nun, sino tamén nos que veñen e cuidar o que temos. Mira, María, non sei se ves moito por Pontevedra, pero quedas invitadísima a ver todas as veces que queiras. Estou enamorada de Pontevedra, ¿eh? Sempre me gustou moitísimo. Se eu poderia vivir aquí, vamos, tranquilamente. Sí, pois bueno, nada. É preciosa. Estamos a un paso. De, a un paso. A un paso de onde queiras ir en traballar. En Galicia, vayas a onde vayas, temos... Estamos, vamos. Sí, achegadiños, achegadiños. Hai pouco estiven rodando incluso en Sarria tamén, en Samos, e bueno, digo que temos... Galicia é un... Sí. É unha pasada, pero sí. Bueno. Sobre todo agora, despois de tantos meses metidos na casa, ¿no? Como le baches? Bueno, foi duro, foi duro. Sí, ¿no? Foi duro. Houve días de todo. Penso que como a todo o mundo. Sí. Houve días tristes, houve días mellores. Eu, por encima, pois, quedeime na casa coas dúas pequenas. O meu marido traballou todos os días. Polo tanto, houve días moi complicados. Pero, ao mesmo tempo, estar con elas fixome desconectar un pouco das noticias e de non estar todo o día pensando no mesmo, porque tiña que estar todo o día inventando para entretelas e para facer comida e lavar roupa. Entón, bueno, gracias a elas, pois tamén o levei eu mellor,
aínda que non parei nin un minuto, eh? Non, claro. Colleute en momento de traballo, bueno, os actores e as actrices non podedes teletraballar, claro, no, ou no, sí. No. Bah, ou sumaxe algunha destas miles de iniciativas no, que no, hubo na rede. Tiña unha rodaxe en marzo que era a rodaxe da peli Tres Caminos, que se está rodando agora precisamente en Samos, estaba para marzo e logo anulouse e rodámolo agora en xuño a volta de, creo que foi a primeira rodaxe que se reactivou despois do confinamento. Bueno, tiña iso pendente que se anulou e xa o rodei agora en xuño, pero non tiña así nada máis para facer. Bueno. Aí quedou todo. Bueno. Pois nada, María, un millón de grazas por ir nesta tarde de venres calorosísima aquí, sen bueno, as túas nenas, facendo non nos queixemos. Sí. E nada, queremos verte por Pontevedra, traballando, paseando, cando que irá, deseo estarei feliz de vir. E seguiremos ten as redes. Claro que sí, por suposto. No ahí... Instagram, estás no Instagram, tes unha canle no Instagram, no Facebook, no Twitter, teño tamén a miña canle de YouTube, ainda agora non se ve tanto, tiro máis polo Instagram TV, pero bueno, vou facendo o que podo, porque tamén é moi complicado, intento publicar cada día, responder e, bueno, estar en contacto coa xente que me sigue, que valora o meu traballo e, polo menos, pois estar en contacto con eles, que para min é unha forma de agradecemento, non? Vale, perfecto. Así, pois, que... moitísimas grazas, María. Gracias a Creo vos, que me e cando queirades, aquí estou. Vale. Gracias.